cremos que ademais o noso futuro de estar en xogo na Galiza tamén está en xogo a nivel europeo. Un saúdo fraterno para recibir a uns homes e mulleres que representan o mellor da nosa Europa. Que eu castigaría a Alberto. Ese que só debate cos que xa se sabe que están no mesmo rollo aproximadamente, claro. Do oligopolio electoral, claro. A ciudadanía convertirnos en cousas. Somos obxectos. ¿Obxectos de qué? Mercadurías que se compran y se venden. No mercado electoral mediante mercadotecnia. E como corresponde a un régimen político que pasó de ser aparentemente una democracia a ser aversión perversa de lo que Aristóteles llamaba aristocracia, es decir, a oligarquía, o congruente oligopolio. Y oligopolio en la política significa que quien está dentro de la casa, de la casa de ellos, no de la casa del pueblo, a cama de representantes que xa non nos representan, entonces oligopolizan o mercado electoral. E que os que estamos fora e outsiders non temos dereito. Os medios públicos de Televisión Galega, Radio Galega, son públicos de edad. Non, son de oligopolio. Nos non podemos entrar. O eixo da cuestión identitaria. Porque non se poden libertar, emancipar unha ciudadanía así cando constitúe unha comunidade de orixe, unha comunidade de cultura, constituíu unha nación no sentido de Bauer, non ten ao mesmo momento, non acada ser suxeto político de decisión, de libre decisión colectiva. Nuestro norte es el sur. Naturalmente, nos temos que darnos de conta de que a Europa do sur somos sur, e que tamén hai un norte e un sur dentro de Europa. Pero había unha urxencia a prol da nosa propia identidade. E Castelao e esa xente, e un partido galeguista que non era de esquerda como tal, foi na fonte popular. E gracias a eso, e gracias a eso, o estatuto foi previsitado antes de que chegase a Tila, a Galiza, e convertirse este país en Galiza mártir. Hoxe está a Tila a piques de entrar aquí. Xa está penetrando. Hai moitas maneiras de arrasar un país, como dis que facía a Tila. Probe a Tila. Se cadra non era tan así. E unha das maneiras é practicar o exterminio do campesiñado. Thank you.